Día histórico no concello de Meis. Despois de moitos anos loitando por un novo centro de saúde, a vila dá o primeiro paso para que a reclamación se converta en realidade. Xunta e Concello asinaron un protocolo de compromiso para que a vila conte cun novo ambulatorio. Firmamos ese protocolo polo que o Concello de Meis se compromete a poñer a disposición da Xunta unha porción de terreno dentro da finca Casa de Parga, que nos chamamos Casa de Parga, é a finca de Parga, e a Consellería se compromete a construción dun novo centro de saúde en esa parcela. Tanto para o goberno local como para a Consellería, a parcela do terreo da Parga é a máis idónea para construir o novo centro de saúde. Pero non é unha finca calquera, é a mellor das opcións que teña o Concello para poñer a disposición da Xunta. É unha finca que está situada nunha das principales arterias do Concello, na avenida Médico Paz, que vai a ser o acceso principal a esa finca. É unha finca que está nunha rúa ancha, nunha rúa que ten todos os servizos, que ten unhas beirarrúas suficientemente anchas como que pase para que pase unhas cadeira de rodas, un carrito dun bebé. Unha vez acadado este compromiso, agora o Concello encargarase de mercar o terreo para a continuación cederlle unha parcela á Consellería na que a Xunta construirá o novo centro de saúde. Témolo moi fácil porque esa porción de terreno que lle interesa á Xunta xa está segregada da finca matriz, nem sequera temos que facer unha segregación desa parcela grande onde se encontra a casona e o resto da finca. Esa finca en concreto está segregada en dúas parcelas, temos que unificalas e poñerlas a disposición da Xunta. Xa temos informe favorable de augas, porque é certo que está cerca a un río, pero non é unha zona inundable. E logo temos que firmar un convenio coa Xunta, que é un convenio tipo como se fai con todos os concellos, non? Dende o Concello destacan a boa sintonía coa que se traballou coa Consellería e lamentan que o PP e o BNG da Vila estivesen en contra deste terreo. Unha zona ampla que, ademais do centro de saúde, converterase tamén nun área de esparexemento. Unha finca que ten moitísimas posibilidades, que ten un palomar, que ten un horro enorme, que ten un muiño, que ten un río que vai por o carón da finca, co cual vamos a facer un área de esparcemento para todas aquelas persoas que van ao centro de saúde que poidan sentarse escoitando o murmullo da auga, que poidan pasear, que poidan estirar as pernas, que poidan entretener un neno dándolle unha merenda. E que, esa casona, cando a poidamos restaurar, ten moitísimas posibilidades para o Concello. Por iso digo que é un día histórico en moitos sentidos. Por agora, aínda queda moito tempo para que Meis poida gozar do seu centro de saúde, pero este acordo é o primeiro paso necesario que permitirá ao proxecto avanzar de fase dentro do Plan de Infraestruturas Sanitarias de Atención Primaria da Xunta.